Bo día, benvidos e benvidas ao Museo a Porta Fechada. Hoxe imos a coñecer unha das ollas máis preciadas que temos aquí no museo, que é a nosa colección de Sargadelos. Está constituída por máis de 600 pezas da fábrica de louza do século XIX, dos ladrillos refractarios dos altos fornos, un amplo conxunto documental e tamén obxetos domésticos da fábrica de siderurxia. A fábrica de Sargadelos é un grande complexo industrial que foi moi importante no século XIX, pero que realmente como triunfa é na súa faceta de fábrica de louzas a partir de 1804. Trátase dunha cerámica utilitaria que introduce a louza fina en España e que é capaz de facer competencia fronte á cerámica popular que sería de barro vidriado e esa cara porcelana que teñamos de pezas de importación. A fábrica de Sargadelos, ademais, vai introducir novidades. Por unha banda, a utilización da materia prima do país como vai a ser o caolín da zona do Cervo. Despois temos novidades técnicas, que vai a ser a introdución do traballo racional, ceramistas profesionais e tamén novidades técnicas na estampación que permite ser un difusor de motivos decorativos que van a ser un proceso moito máis rápido e moito máis eficaz. Ademais de que se establecen por primeira vez catálogos comerciais e vaiselas por encargo. Na colección de museo temos representadas as 4 etapas da fábrica de Sargadelos, que serían as seguintes. A primeira etapa, que abrangue dende 1806 a 1832, onde se utiliza unha pasta que se chama creamware e a maioría das pezas son de tradición neoclásica. Unha segunda etapa que temos entre 1832 e 1843, onde xa se utiliza unha pasta pois, un pouquiño máis perfeccionada, máis blanca, e chamase perware e a tradición das pezas comeza a ser pois, unha inspiración romántica non que segue a esas cerámicas inglesas desta Forsyth ou de Bristol. Na terceira etapa, que é a que coñece máis a maioría da xente e a máis numerosa e abundante, é a etapa de máis esplendor desa fábrica do XIX de Sargadelos, onde aparecen xa motivos románticos, motivos semichinos, motivos inspirados en fontas literarias, jaspeados, louza branca, é dicir, xa unha serie de motivos, porque ademais Sargadelos pues, xa exerce como centro difusor de todas estas estampacións nas cerámicas españolas deste momento. E ademais tamén, neste momento, se introducen novidades técnicas, como pode ser a estampación mecánica, que fai que o proceso sexa moito máis rápido e moito máis eficaz. Esa a última etapa, que a temos entre 1873 e 1875, é unha etapa onde se producen modelos anteriores e ademais tamén se venden produtos en esto, produtos das tres etapas que non se venderon anteriormente, non? Algo tamén moi novidoso e que se utiliza pois no comercio actual pois nos produtos de outlet. Aquí temos dous exemplos de vaiselas por encargo, neste caso de dous vaiselas que se regalaron a Rainha Isabel II, onde vemos pois, as pezas que temos son unha bandesa co escudo dos Borbóns, pertencentes ao regalo que de louza branca, ese xogo de louza branca, e por outra banda, o plato, pertencen a esa louza de cor azul, esa cor azul tan característica, o azul cobalto, que é un distintivo da empresa de Sargadelos, tanto no século XIX como no Sargadelos actual. Unha das pezas que podemos destacar é esta serra de cervexa, que está inspirada no Toby Jug inglés, da cerámica de Staffordshire, vestido a moda do século XVIII. Esta serra de cervexa é unha peza que se fabrica durante as 4 etapas de Sargadelos e convértese moi popular, xa que se vende en feiras e mercados. Aquí o consumo de cervexa pois non era algo tan habitual, pero si o de viño, entón resultaba un recipiente ideal para que a xente tivese na súa casa. Destacamos esta peza decorativa pois pola súa rareza, xa que solo atopamos dous iguais pois en coleccións que coñezamos. Non estaba do paraíso, sería para decorar unha mesa, e temos dous exemplares, ademais desta que temos no museo, no Museo de Lugo e no Museo de Bellas Artes da Coruña. E, sobre todo, pois, máis que pola súa presencia, sobre todo por ser un obxeto de coleccionista, non? Un obxeto extraño. A temos aquí un ave sobre un niño. Se tivésemos que destacar unha peza da nosa colección, sen dúbida, sería esta placa que temos aquí, do 2 de maio de 1808, onde se rememora esa defensa do Parque de Monteleón por parte de Duaiz y Velarde e, sobre todo,
Ademais de ser unha das únicas pezas que se conservan, hai outra moi parecida no Museo Arqueolóxico Nacional. Aquí podemos ver de primeira man esa extraordinaria calidade do caolín, que xa falamos ao principio, do cervo que fai que realmente esta fábrica de louza triunfe tanto en España como en toda a cerámica europea do seu momento. A sala complétase con un pequeno espacio adicado á cerámica popular de barro vidriado de empresas pois, como Talavera da Reina, Manises, Sevilla. Isto temos aquí para que se compare a calidade da louza fina, da louza de Sargadelos, como realmente non era competencia con esta cerámica popular, que se tamén era moi valiosa, pero que o mercado realmente necesitaba unha empresa como a que é capaz de facer Sargadelos neste século XIX. Para rematar a nosa viaxe polo mundo da cerámica, non debemos de deixar de ver esta colección Sánchez Mesas, constituída por máis de 90 pezas de importación orientais, que vai entre o século XV e o século XIX, e diferentes procedencias de países como Xapón, e China, Birmania, e onde podemos ver como eran esas porcelanas de importación das compañías orientais das Indias. Convídovos a facer esta visita e, sobre todo, a ter presente a importancia da fábrica de Sargadelos, tamén na actualidade, como centro difusor, divulgador e conservador da nosa cultura galega.